Punto 10, arrobos e preguntas. Como? Son as 12. Ainda non. Un minuto. Podemos ler as respostas? Sí, queda un minuto. Respostas ás preguntas da DNG. Sobre a zona verde da Cruz Verde, nesta zona sardiñada, ao igual que noutras do noso Concello, realizaránse diversas tarefas de mantemento ao longo de todo o ano. Respecto aos servicios de recollida de residuos e limpieza viaria, o servicio de recollida reforzouse de forma extraordinaria na época estival, nas rutas establecidas e, ademais, nos eventos de maior afluencia reforzouse o servicio de recollida e de limpieza viaria. Sobre a fábrica da luz, este asunto acaba de ser debatido nesta sesión e o voceiro do Goberno realizou as explicacións oportunas sobre os pasos dados por este Goberno que tamén se lle contestou ao seu grupo nas 3 sesións anteriores. Respecto ao paseo Ramón Beade, as reparacións necesarias neste paseo efectuaránse a maior brevidade posible e en función dos medios cos que conta o Concello. Sobre a árbore do pasantempo, a árbore a que se refiren foi talada por operarios municipales. Respostas ás preguntas de Betanzos Novo. Sobre a Comisión de Seguimento do Convenio de EPTAP ou sobre a Auditoría de Auga. O 21 de setembro envióuselles a Auga de Galicia unha comunicación para que nomearan os 2 representantes para poder convocar esta comisión. Ademais, o Goberno redactou un borrador de prego para consensuar ao longo licitar o servicio de auditoría do Servicio de Abastecemento e Depuración. Respecto á ordenanza de inspección técnica de edificacións, este asunto acaba de ser debatido nesta sesión e o voceiro do Goberno realizou as explicacións oportunas sobre a regulación autonómica que está pendente de elaborarse. Respostas ás preguntas do PP sobre a antena de telefonía de Betanzos o Vello. Estas instalacións están reguladas pola Lei de Emprendemento aprobada polo Goberno Autonómico do Partido Popular. Respecto á praza de Enrique IV, logo da rescisión do contrato é previsible que a Deputación Provincial da Coruña aprobe neste mes de setembro o novo proxecto de execución das obras a realizar nesta praza para así, dende o Concello, volver a licitar o dito proxecto de obras. Entregan as preguntas... Sí. Quero facer unha apreciación que me parece importante. Como saben todos, eu sempre respeto e intento entrar dentro dos tempos de intervención. Certo. Casualmente, normalmente non traio preguntas a pleno, porque suelo falalas e comentalas para decirle aos veciños directamente polo que me di cada delegado ou así. Hoxe traía 5. Eu que respeto sempre os tempos de intervención, non vão poder ler esas preguntas por culpa de que non se respetan os tempos por parte do resto dos grupos. E quero que conste en acta para que a alcaldesa, ou quen sea menester, respete eses tempos de intervención, porque creo que me parece un agravio que xusto hoxe, que casualmente, e vos todos os grupos saben, non suelo traer preguntas polo que acabo de explicar, casualmente hoxe traía 5 preguntas e non é broma porque lles mandei xa ao secretario, xa está no seu correo, porque xa lles mandei cando entrei no pleno. Digo para que teñamos en conta eso, porque non me molesta, pero me sinto algo agraviado. Creo que é entendible, non? Nada máis. Preguntas. Ben no ROF, ben no regulamento orgánico e creo que tamén no texto refundido, non recordo os artigos, pero os busco mañán. Estou sin batería. Non se pode respostar a unha pregunta de hai un mes, con este mes que ven, vámoslo debatir no pleno. No, é unha tomadura de pelo. Neste Sí, claro, pero é unha tomadura de pelo porque a pregunta é do mes pasado e vostedes non sabían se íbamos presentar unha moción e teñen que contestar esa pregunta, que son para controlar o goberno. Non depende a resposta de se presentamos ou non unha moción, Hombre, isto é básico, creo eu. Sen máis temas que tratar, se levanta a sesión.